Pontevedra está preocupada polo impacto que o parque eólico do Acival pode ter no encoro do Pontillón. O Concello xa solicitou un informe urxente a Augas de Galicia. Dada esa situación tan próxima ao nacemento do río Rons, consideramos que a instalación dos muiños, dos aeroxeneradores, pode ter consecuencias no embalse do Pontillón. De feito, o ámbito do parque, incluídos aeroxeneradores e as infraestructuras necesarias como vías de acceso, liña eléctrica e demais, están na conca do embalse do Pontillón do Castro e, polo tanto, na zona de captación do mesmo e afectaría ou tería un efecto sobre as masas de augas subterráneas. Non se preocupa o impacto que pode ter o parque unha vez rematado. Tamén desconfían dende o Concello de Pontevedra de posibles complicacións que poden aparecer durante a súa construción. Que se nos aclare si durante os traballos de construcción do parque se pode dar episodios de contaminación ou mesmo turbidez da auga embalsada. Gulías recordou que o encoro do Pontillón subministra auga potable a Pontevedra e os municipios de Bueu, Marín, Poio e Sanxenxo. A edil insistiu en que o goberno local aposta polas enerxías renovables, pero censurou a política actual da Xunta. Nos, obviamente, estamos a favor das enerxías renováveis, como non podía ser de outro xeito. O que non estamos a favor é de un plan de instalación masiva de eólicos que, lonxe de deixar a riqueza no noso concello, nos concellos da área de influencia de Pontevedra ou mesmo no país, o que fan é ter unha actitud depredadora co medio. Ademais deste do Acival, na contorna de Pontevedra instalaránse 2 parques eólicos máis, o de Cudreiro e o de Anduriña, que afecta unha zona da Fracha.